Pois vou ler un texto de Manuel María, un poema de Manuel María, de un libro que a mí me gusta moito, que é A luz resucitada. Eu creo que é un dos mellores libros, os completos, quizá, que ten o poeta. E o poema, chamase As orixas. Leo. Un volta sempre ás súas orixas, aos lugares no que está enraizado, ao seguro torrón da propia tribu, ás sabidas conversas familiares, aos vellos camiños sen sorpresa, a escoitar a música do río que cruzou lentamente a nosa infancia, a sentir o son amigo das campanas orballando soidades e lembranzas. E a alta maravilla de poder falar de xeito máis fondo e máis total coa luz que un amou resucitada.